As continuas chuvias caídas no que levamos de ano achegan á comarca unha vez máis o espectáculo dos aliviadeiros liberando auga do encoro de Belesar. As comportas abríronse este sábado ás 8 da mañá e dende esas aínda non se pecharon. Esta fin de semana o pantano acadou máis do 92% da súa capacidade total, o que obrigou á empresa a liberar auga con urxencia. Nestes momentos atópase aínda no 92,62% segundo os datos da Confederación Hidrográfica. Arredor das 6 da tarde do día de hoxe o encoro contaba cun volume duns 605,98 hectómetros cúbicos de auga, dunha capacidade total de 655. No caso do encoro de Peares, en Carballedo, cando o Gas Natural decidiu comezar a liberar o volume o pasado día 29 de xaneiro, o volume de auga chegaba hoxe ás 5 da tarde aos 179 hectómetros cúbicos, o que supón que se atopa no 98,36% da súa capacidade total.